Manuel Antonio, do libro extraordinario, porque pertence ás vanguardas, eu penso, da Península, que é o texto que publicou el en vida de 4 a 4. Ademais está dedicado a un veciño meu, ao capitán entón do Constantino Candeira, o patrón Augusto Lustre Rivas, de Ribeira. Deste texto vou ler o poema Descoberta. Quen fechou esta noite a fenestra azul do mar, este mar fuxitivo de todas as ribeiras, náufrago do nevoeiro que desviou o rumbo dos puntos cardinais. Ficaron as gabotas 3 singladuras a sotavento, desorientáronse os arroaces, intrusos e impunes. Hoxe, ninguén dá coa relinga para aferrar os panos do horizonte. E estes serán tampouco engañolaremos o sol. O sol era un paxaro triste que se pousaba no penol.